Mi nombre es Afonso Méndez, estoy aquí representando a Través, que es editora de la Asociación Galega de la Lengua. Estoy aquí para o sea, presentar el último libro de Mario Guerrero Valelle. Mario es licenciado por la Universidad de Compostela en Filología Hispánica, doctor de Filología Hispánica por la Universidad de La Coruña. Membro da Academia Galega da Lingua Portuguesa, exerce como traductor. Aparte, compartillamos esa profesión. Eu, cando a Gal me pediu, vir hoxe aquí para estar acompañando a Mario, non me quise negar, entre outras razóns, porque tamén un orgullo a presentalo, porque non sei se todo mundo sabe, o Mario este ano foi galego, que foi galego máis anos, mas este ano en concreto tivo, vamos dicer, que temos a honra de que gañou un premio internacional, el premio da Lusofonía, ao mellor libro de poesía en portugués, que é o premio Gloria de Santana, que por enquanto só gaña un mozambicano, unha portuguesa, o autor de Mario. Ben, o libro de hoxe é a segunda entrega a la versión editada, película más fácil, la sua tesis doctoral, que podemos sintetizar, que ven siendo pues, un libro que fala sobre la planificación lingüística, intervención de las élites intelectuales y políticas. No sé si se va a dejar eso en concreto, más en algún caso puntual e importante de la historia de la planificación lingüística en Galiza, esa parte de intervención das élites intelectuais e políticas pois non sempre están distantes, senón que son o mesmo a xente. Entón, bom, o protagonista é o Mario, e será agora que fale. A ver, eu sempre procuro ter respeito polo público, polo posible público que votei, ainda que saiba que, como neste caso, o público ia ser prácticamente amigos, 4 ou 5 amigos e unha parte da familia, sempre preparo un texto formal, porque considero que hai que ser respeitoso coa xente, e xa que o lanzamento do libro, pois actuamos como o que é. En primeiro lugar, quero comenzar polos agradecimentos. Prometo ser breve, xa que temos pouco tempo, e interesa-me moito máis debater ou dialogar do que monologar. Que é este libro? Este libro, como dicía Afonso, é o produto da miña tese de doutoramento, presentada a xa varias vidas, no ano de 2000. Na Universidade da Coruña e sob a dirección do profesor César Obretá, como aquí presente. É, portanto, un traballo académico, ainda que bastante simplificado, para tornálo máis lexível para un público máis amplo. Concretamente, o segundo produto desa tese, depois de Guerra de Caligrafías, Conflito de Elites, publicado en 2011. Neste segundo libro, que os presentamos, e que é realmente a primeira parte da miña tese, encontrase en primeiro lugar a fundamentación teórica e a contextualización global dos dous libros. Por tanto, o percurso lógico é ler primeiro o novo libro, a reforma lingüística moviloso necesaria, e depois as radiografías, Conflito de Elites. Tal vez alguén teña vontade de facelo, e así acho que comprenderá moito mellor o que quixen dicer no primeiro dos libros. Temos un país un pouco particular en que publicamos primeiro as segundas partes e depois as primeiras. Neste segundo libro encontrase unha interpretación ideolóxica global do chamado proceso de normalización lingüística do galego, que interpreto como un proceso de institucionalización débil, parcial e fortemente controlada dunha variedade de padrón do galego portugués altamente dialectalizada polo español. Convenientemente dialectalizada, debería dicer. Diría apenas que interpreto este proceso como a creación dunha ilusión necesaria, que é un concepto que tomo de Noam Chomsky. Unha ilusión necesaria que serve para tentar ocultar unha dinámica social forte, visible, audible e tangible a da substitución maciza e avanzada polo español das falas galego-portuguesas da Galiza. Viraremos, por tanto, o sintagma inicial e falaremos dun proceso de normalización lingüística do español na Galiza. Para iso, analizo tanto o discurso do nacionalismo lingüístico español e as súas implementacións a través da planificación lingüística, como o discurso ou discursos do nacionalismo lingüístico galego, nunca implementado institucionalmente.
Esta interpretación é unha interpretación, un xogo de bilingüismo a galega, a brincar coas semánticas das palabras ilusón, ilusión, en galego, portugués e en español. Na Galiza, ao contrario dos casos catalán e vasco, na nova realidade democrática resultante da transición española, a forza político-identitaria hexemónica continuou e continua a ser o nacionalismo español. A lingua nacional desa ideoloxía identitaria é o español, a única lingua a promover e defender. No entanto, existindo unha ilusión na semántica española, un desexo, unha esperanza histórica, pola dignificación institucional e pola normalización social do galego por parte de sectores minoritarios mas moito activos no campo político, o nacionalismo galego, o nacionalismo español, ideoloxía e poder institucional dominante, perante a posible existencia dun foco de grave tensión política, parece ter articulado unha outra ilusión na semántica galego-portuguesa, unha falsa aparencia, unha miraxe, tal vez un engano. E esa ilusión é a construción dun sistema ideolóxico e institucional complexo, isto é, a criación e a implementación de unha realidade que produza a aparencia dun interese crível, isto é, susceptível de ser asumido por grandes segmentos da población como un interese real pola normalización de usos sociais e institucionais do galego, pola súa defesa como vehículo útil de comunicación e de cultura en todos os ámbitos, como lingua propia, mas nunca nacional, dos galegos e das galegas. Mas, sobre esas aparencias, existe, sin dúbida, unha outra realidade. Unha das miñas traseiras persoais, unha entre outras, é que os meus fillos non falan a miña lingua. Non a lingua en que me naceron, non a lingua en que me creceron, non a lingua en que me indoctrinaron na Escola Nacionalizadora Española, mas a lingua que escollí, sendo xa adulto, porque me petou, porque me saiu de dentro, porque me fixo e me fai libre. Sei que moitos non poden comprender o que significa esta traxedia, mas para aquelas e aqueles que sí o comprenden, pode haber un mellor exemplo de que isto é unha mentira, de que isto é unha ilusión, de que isto é unha obscena mentira. Cando unha estrutura social e institucional como a galega actual impede, especialmente nos ámbitos urbanos, a transmisión interseccional da lingua, da normalización social, de que lingua estamos a falar. Para finalizar, diré que penso que o nacionalismo lingüístico español na Galiza chegou nos últimos anos a conclusión, de forma demasiado anticipada e optimista para eles, de a questão lingüística galega ter sido definitivamente fechada. El gallego ha dejado de ser un problema, a cuestión lingüística está definitivamente neutralizada. Con iso fechan o círculo aberto na política lingüística magníficamente definida por Fraga e Bajo. Primeiro, roubar a lingua ao nacionalismo galego como arma política e identitaria. Depois, construir un modelo de galego padrón inocuo para a reproducción social do castellano e implementar ese modelo de forma controlada e parcial en determinados ámbitos institucionales. Controlar e punir a disidencia. Bloquear cualquier tentativa de quebrar a hegemonía social do castellano a través do sistema educativo. Asegurar a sustitución social a través do control do ensino. Utilizar os medios de comunicación para criar a ilusión de que estaba a ocorrer o contrario do que realmente ocorría. Até inventar mesmo unha disidencia inversa, se un discurso falacioso e lamentable da imposición do galego. Contudo, penso que teñen tanta ansia en dar por fechado o problema que se adiantaran en dúas ou tres décadas. Por España, sempre por España. Mas este nacionalismo español, de agora xa sen a inteligencia de Fraga e Ibarne, é demasiado groseiro. Con certeza, a culpa deles, a ilusión se desvende obscenamente antes de tempo. Non sei como asirá este aparentemente novo nacionalismo español que fala públicamente nun galego urbano, moito máis españolizado, tamén no simbólico, do que utilizamos os neofalantes que chegamos ao galego a 25 anos e que convivemos sempre con él, embora non o falásemos, ou, sobre todo, do galego que falábamos os caciques rurais que sabían combinar o étnico, o local, o galego, co nacional, o universal, o español. Non é menor esta cuestión porque, entre outras cousas, ainda nos afasta máis da lusofonía. Surgo mesmo co actual interese do nacionalismo español pola introducción do portugués no ensino e até pola integración na Galiza, da Galiza no mundo lusófono, parte desa consideración que estableceran de o galego ter deixado de ser un problema político.
erra, espero. Espero que continuamos a ser un problema político durante moito tempo, porque iso significará que ainda estaremos vivos e dando guerra na nosa diversidade, nas nosas liortas internas, na nosa vitalidade de cultura de resistencia. Sen subsidios, sen dependencias, que como mellor se traballa, como mellor se cría, como mellor se vive. Obrigado pola vosa presencia. Non é ilusión, é optimismo. É optimismo. Unha pregunta. A aprobación da ILP pasa Andrade xa está incluída como reflexión nesta edición ou... Creo que viña dicendo agora no final, sobre a mí interesa moito por que esta mudanza de interese do Partido Popular na cuestión do portugués. Algo digo ao final, algo digo ao final do libro sobre iso, non escribí moito sobre o doutorado depois do ano 2000, este libro fala até ano 2000. Mas sería interesante discutir sobre por que hai unha aparente mudanza de rumo dentro do nacionalismo español na Galiza sobre a cuestión. Unha interpretación esa que dan a cuestión para definitivamente fechada e que mesmo agora poden promover o portugués como lingua estranxeira, segunda lingua estranxeira, e tendo en conta que moitos de nós vamos ter que emigrar e o Brasil o futuro é un valor a máis que se dá, non? Outra posibilidade é que se sente dentro do PP que non quere pasar a historia como os enterradores do galego. Iso foi o que me dixo literalmente. Esta boina. O PP da boina. Ali faz alguna proposta en el contra o en lugar do que se chama, non sei, que non recordas como ali faz alguna proposta. Non, si faz alguna proposta o é unha crítica... Non, eso, deixo outro ti. Non, fago, se tú, xa sabes que se algo funciona esta vida é normal. E normalización implica, sabemos, impor un determinado modelo de normalidade. E todo o que é normal tende a mandar o anormal ás marxes, non? Non fago propostas, sabes, que non fago propostas. Non, mas non sei, vamos, continuar a pensar que a lusofonía ten algún papel con isto. A lusofonía ten o papel se estivese realmente valorizado dentro do povo galego, se subesen a potencialidade que ten. E ese peso que un dos grandes erros que temos nós, de non saber venderle a xente esa potencialidade, non do punto de vista económico, claro, non o economicismo, non se pide moito máis amplo, máis global, máis holístico, o que implica iso, e que non implica tirarle esa esponofonía, ni outras fonías máis, que acrescentarles un valor global máis. ¿Por qué políticos evangélicos y otros empresarios insisten tanto en meter Galicia, mesmo nos ámbitos da lusofonía? Sábese que no Brasil foron os emigrantes galegos españolizados os que introduciron Galicia no brasileiro, digamos, ou no portugués do Brasil. Mas é curioso que facendo negocios ou interviendo con, por exemplo, Portugal, a Xunta de Galicia e demais, mantenen Galicia e non obstante, os portugueses mantenen Galicia e os brasileiros, que saben o que máis ou menos se dan conta, recuperan Galicia. Si, ten a conversa de recuperar. En ese sentido, é como o nome da autonomía, nación, segmento de nación, é representativo
dos dous nacionalismos a que aludías. Un que acabou reconhecendo que o nome da nación é Galiza, o nacionalismo galego, que se resistía, que se resistía, mesmo o Partido Galeguista, e outro que insiste en Galicia, e no medio está os normadores da Real Academia Galega, que non sabe por onde ir, ou si sabe por onde ir. A cuestión máis interesante é a cuestión da economía, ¿eh? Estas cousas as dicía en moitos anos Enrique de Sáenz Ponte, por exemplo, que chegou a ter un alto cargo no sector do Banco Popular, ¿no? Por exemplo, aí sí que hai unhas elites galegas que saben por onde queren ir, ¿no? Probablemente que o problema que teñen é que poñen por cima o seu patriotismo, a súa compresión do patriotismo antes dos seus propios intereses capitalistas. Sempre me chamou moita atención o liberalismo español, que de liberalismo, o actual, ¿no? De liberalismo, no, nacionalismo español, que tira un pouco polas políticas liberais, ¿no? Non é un liberalismo real que sabe perfectamente que non existen as fronteiras, que para o capital non hai fronteiras. E o problema que penso das elites económicas galegas é que continua a situar fronteiras, porque teñen máis intereses en mostrarse nacionalmente españoles que en gañar dinheiro, probablemente, cito de forma literal. Recoñeceume a mí que estábamos nun grupo nunha tertulia, non sei que organizou o Correo Gallego. Recoñeceu que Galaxia tenía máis mercado se pasase a utilizar por lo menos a norma galo ou portugués. Mas dixo que non. Me parece que están no fondo a recoñecer que por agora non o fan por patriotismo ainda, mas que saben perfectamente que isto está dito, penso, escrito por Manuel Bragado, que en 10 ou 15 anos saben cuál vai ser o camiño a seguir, non vai haber outro. Cando o problema está estesa definitivamente neutralizado, socialmente neutralizado, entón aí teremos todos os sistemas, non haber problema. E esta cuestión é sobre a que quero incidir, e se tivese tempo habría que escrever sobre iso, penso. Se realmente o problema está, o problema social, o problema político, vale, está definitivamente fechado, Constantino García González dicía moi ben, eu quero que o galego non sexa un problema político. Esa é a definición perfeita. Había que tirarlle a problemática. Aí colaborou perfectamente o nacionalismo galego, deixándole nas súas mans perfectamente, e tiveron, foi un xoguete nas súas mans, e fixo. A cuestión de saber se ainda estamos a tempo de reverter algo, de facer algo, ou se xa non hai tempo, e que por iso, agora xa se pode tirar por esa banda. Isto que decías antes, tú pensas verdadeiramente que polo camiño de engadir valores, non me escoitas? Si, si, pero na mosca. Ah, que idea, na mosca. Sería a mosca, igual. No, se tú pensas que polo camiño de engadir valores, se vai conseguir a cosexa. Estás a falar de los futbolistas, a falar de portugués, estás a falar de la lengua central, estamos a falar das oportunidades, non só de los dos, tamén culturales, etc. Unha concepción da lengua interesa que me entrega a forma de ser unha relación social. Entón, No, eu estou a falar simplemente da pura sobre... Eu non digo que este xa acordo con ese modelo de organización social, estou a pura sobre a violencia da lingua. Xa, pero que lingua? Este é porque... Pois supoño que a que falan os da Marea, esa lingua, ou algo parecido a iso, non o sei. Non, é dicir, calquer cosa que se estandarice, que se poda promover desde esa mesma lógica, non é a lingua que falamos, xa que agora a lingua que falamos, non é a lingua que se fala. Xa, quero dicir, realmente, ainda pensa a xente no que se xerar, que tamén dentro do que se xerar, porque xa tamén de certa valorización, de certa valorización da lingua que se vai facer algo, se vai valorizar, que se vai conseguir reproducir a mesma forma de organización que xa tenemos. Sí, sabes que penso iso, sí. Pero isto falar no sentido máis puramente pragmático de sobrevivencia da lingua, de manutención da lingua, nada máis. Depois o modelo, sabemos qual vai ser o modelo. Si o problema é global, non é un problema de unha lingua, que me está unha lingua que outra? Se o problema global en todas as terras tácticas, estas que se siente, vamos a ver, resumidamente, penso verdadeiramente que ou hai un xiro radical
británico que era esa que era la promoción, toma, no se va a hacer nada, se vamos a conseguir la supervivencia de algo que no, no, a mí me interesa nosotros. Pero creo que es que también explorar otras formas de promoción del idioma no ligados a la valorización, a las formas de valorización. Experiencias radicales, totalmente diferentes, una lógica, ¿no?, de mercados y de antimercados, porque no se puede hacer promover un algún, algún modelo económico social anticapitalista, pero dentro de la lógica del mercado. Es decir, se puede hacer por la supervivencia de alimentos que estamos haciendo con mes, como dices, este con mes, exactamente que son los que se unen, los guerrafetas, los que se unen en las instituciones del Estado, que puedes ver desde la izquierda más absoluta, a la derecha más, a más recalcitrante, unidas por la limpia. A mí personalmente se me interesa. Yo digo en general como refugio general para lo que se echa para la integracionismo. No me estoy por tanto por la estrategia, incluso galego portuguesa de acá, no me estoy por la organización ya de esa condición de todo portugués como una, no de esa contradicción. Creo que una, vamos, por eso digo, esto no sé si puede llevar un debate longo sobre el asunto, pero diga con que si hay una alternativa a esto. Desde luego, como modelo que se puede comprobar incluso desde el torrente de la desprotección de la sociedad mínima. Digo, que eu pense non importa, eu penso que o único, si se quer sobra gañar, o único modelo que se pode utilizar sería o equivalente ao que está por outro lado. En valor social, en valor de prestigio, en valor de diferencia, en valor de esto, por ejemplo, en valor de los estrenadillos que están aquí, en valor de libro sobre oral, por ejemplo, implica otra concepción de la lengua como recurso desvalorizada, precisamente descapitalizada. Sé que parece absurdo, sí, sí. Implicaría un sistema educativo completamente diferente de lo que tenemos, implicaría mucho más, implicaría una sociedad, organizar una sociedad cooperativa global alternativa. Experiencias. Claro, las experiencias de aquí, allí hay experiencias, las sementes son experiencias, los centros sociales son experiencias. ¿Están a conseguir algo realmente? Que no sé si. Aldeas, aldeñas. Experiencias. Coherentes, éticamente coherentes. Vale, deixo claro. Vamos por desenrocar el debate entre los dos. Cuando colocaste a idea, o Armando pedía la palabra, dices que por esa línea. Algo que ver, no sé si tiene que ver con que siempre cuando hablamos de reintegracionismo o de lusismo, lo vemos como una explicación, que está muy bien. Bueno, quiero decir, será de explicar ya sé o qué para no entender. Pero yo percebo a veces que eso hay una cosa interesante. A veces explicas a gente y te dice, sí, esto da por contigo, está muy bien. Y sigue fuera. Y además, sigue diciendo eso en portugués, porque non é unha cuestión se explique, non é unha cuestión explicativa, simplemente explicativa, hai que ter unha argumentación, é necesario ter un peso argumentativo, pero non é, bueno, eso sabemos, é unha cuestión ideolóxica e política, pero eu penso que o camiño vai dentro de ideolóxica política non un conceito partidista, sino un conceito de derechos civiles, hai que ir por aí, absolutamente. É dicir, por exemplo, cando dices, eu probo isto, ¿no? Cando eu digo, son retracionista, eu non te digo a ti, tú ser retracionista, digo, oi, isto que escrevo, espetar, por que eu escribo así? Non pasa nada. E eu, máis, isto como a estrategia contraria de, porque a xente, os galegos é o que teñen todos a ilusión de que temos unha lingua propia que temos que respetar. Eu perfectamente respeto, incluso a norma, e dato, bueno, respeto a lingua galega, con ENIS, o que se xa, o respeto, absolutamente, o respeto, o respeto, o respeto. E penso, e outro, mostrarse, é moito facelo de black is beautiful. Non ten ningún complexo, e se te dicen, este é o que é a miña lingua, e teño tantas razóns argumentais e que se que as podes pôr,
a que queremos xogar? Podemos xogar, e a mí me parece perfecto, estou de acordo con Celso, podemos xogar as experiencias. Eu estou a falar nos discursos globais, e os que queren xogar a gañar, eu non vexo quais son as estrategias para xogar a gañar. Al final, que eu son moi de Luis Carlos, lembro sempre de Humpty Dumpty, non? Non importa o que significa unha cousa, sino quen ten o poder de darle o nome e de darle o significado. Se si que sobras a gañar, que ten poder institucional de unha forma determinada. Cando se ten poder institucional, o único que se ten é medo de facer cousas porque pensa que vai ser ele. Non? Vendo moito, recuo, está a pasar con toda esta xente que vende moitas cousas e pode chegar ao poder institucional e recuar, porque cando chegas ao poder, sabes o que é o poder institucional e debe ter o seu atractivo real, Debe ser profundamente atractivo, eso de seguir centenares de millóns de euros, de ter a moitos funcionarios, de moitas cousas, ese tipo, debe ser moi curioso, non sei, non teño a experiencia. Por eso, cando, non debatía contigo sobre eso, sabes que analizo discursos globais e digo, as miñas opinións son as miñas, e estou moito máis de acordo contigo. Eu digo, a razón de base, había que discutir de que forma, con que coligacións entre grupos, obviamente visibilizar, claro que visibilizar, actuar con normalidade, eso actuar con normalidade, non? Eu, que a xente co que ando, a maior parte da xente que pido un universo diferente ao meu, neste sentido. E o único que pido é que me aceiten con normalidade, igual que eu aceito con normalidade de outras actitudes, non? Outras lingüísticas, cada un ten a súa vida. Mas, a cuestión iso, era o que naixo aquí, as ideoloxías, estas maioritarias, estas macroideoloxías, como pretende gañar? Eu sei como pretende gañar o nacional español, está a gañar. Que é o que naixo aquí? Eu, o que non acabo de entender moi ben, é como, independentemente de todo o demais, como pretende gañar, de que forma pretende gañar os outros. Pero a miña cuestión son unha puntualización, a cuestión non é tanto unha crítica a ti ou a tua cuestión, sino unha diversidade de percepción de lo que é entregado. Sí. Non é un trazamento que entregaste isto, e iso se chama de entregaste, simplesmente. Ou se dá unha viraxe fundamental que se funda a lingua, de acordo? En termos de non reproducir estes modelos, ou senón, todo que se gañe non será gaña, será perda de proxecto de unha situación social. Non se pode construir unha sociedade diferente cos mesmos criterios aplicados á lingua aos sectores. Non existen as lenguas, digo, as lutas sectoriais separadas dos proxectos globais. A lingua que se pode normalizar, mesmo que se queira, unha visión lusófona, reiteracionista, mesmo se se chegaseis, desde a lógica actual dominante dos mercados, non sería a lingua unha lingua que representase ese proxecto de participación social, unha xeixo xa, máis se supone que concordamos iso. Mas non se estrada a vida xa no reintegracionismo, porque se segue enfatizar os cuestións dos valores e dos capitais. Non, porque se está atendendo claramente a transformar a empresa, a vender, a colocarte en outro, porque claro, pero que no reintegracionismo a maior parte da xente está dentro do campo do nacionalismo galego. Dentro do campo hai... É o presente o campo, é no campo onde se reproduce o mercado, son nos campos onde se reproduce o mercado, non hai arriba, é no campo intelectual, no campo académico, é no campo económico, específico, é aí onde se xera o mercado, é aquí onde está o mercado, ali, aquí mesmo, agora está o mercado. E as lógicas, se non se rompen as lógicas, dentro do campo non hai saída a lógica do mercado. Hai que romper ese campo. Sabes onde tens que dizer iso? Non? Non sei. Justo digo que por esas visións dominantes actuais, mercantilistas, de la Paz Andrade, da estrategia galega-portuguesa, brasileira, etc., non se gaña, máis a mínima. Non, é un pouco por lembrar é un pouco lembrar o que fixo Constantino el García, xa que lo dixe, unha vez expulsado de Madrid, porque non quixeron nada, estableceu aquí o seu chiringuito, mas non era o seu, xa para lei, millar para la sí, en 1970, que introduciu o galego no ensino primario e secundario, sobre todo no primario, xa el criou o Instituto da Lingua Galega en 1971 e acaparou o ensino primario cos cursos de galego para
para mestres. Do que fala Celso ao final é que a alternativa a iso sería que nos acaparásemos o ensino primario, ¿no? E o que depende de Celso precisamente quebrar esa lógica, ¿no? De que da igual, es que se van reproducidos os esquemas. Claro, na maior parte do integracionismo nunca vin outra cosa diferente, máis que sustituir, o sea, tira aquí el salado y se como bueno. Aquí, digamos, era o Movimento Nacionalista Español, o de Constantino García, e o Movimento Nacionalista Galego, daquela, reclamaba a Escola Estatal. A Escola Estatal Española, básicamente, porque era a única existente. En Euskadi, no, claro, por las castolas. Eu, modestamente, puxen na mesa, por lo que hai o problema de por que non se podría montar aquí castolas. Nese que me deixaron falar nun ámbito de nacionalismo. Sabes perfectamente como das minhas temas e insistir nisso en todos os foros públicos. Que as cousas terían mudado no sentido cuantitativo, non no sentido no, de modelo, si se tivese organizado unha rede de 30 anos de escolas privadas. Pero que claro, que privado, e iso é capital, e non. Ese capital non está mal. Non tiveron problema. Non tiveron, dentro do franquismo. Si. Sí. E, digamos, os nacionalistas independentistas. Sí. Pero ainda hoxe continua a negar iso, vendo como esta situación, continua a negar iso, continua a criticar os proxectos cooperativistas, privados, que tentan ir por ese lado. Ainda non comprenderon nada. Que se queres por lo simbólico, en Euskadi, ETA mesmo, non tivo problema en facese co Academia Vasca. Coa Frente Cultural de ETA, Chillardegui. Mas non vale, o problema é que non aquí, vale. Aquí os independentistas están agora na Real Academia Galega, sí, sustentando, o que sustentan? Asimilados, supoño, apocalípticos, non, algo sé, pero asimilados. Quero dizer que tal vez as análises son un punto máis. Bueno, propongo hacer sobre todo unha alternativa global, sí, absoluta, non é sustituir, non é salto de aí, e me poño e manteño as mesmas estruturas de poder, e facer outro, propor outra cousa. Okay. Evidentemente o reintegracionismo, a maior parte do reintegracionismo non vai por aí. Do outro lado, hai outro, claro, hai xente que sí que vai por aí. Vai por libre. Creo que o maior obviamente o feito hai 30 anos e por libre, montar unha sociedade civil alternativa a oficial. Non intentar sustituir esa sociedade, que foi o que se tentou.